Como amosan as imaxes, a rúa Caixa de Aforros de Chantada día a día vai cambiando o seu aspecto. Cos avances dos últimos días nas obras de urbanización da rúa xa nos podemos facer unha idea de como quedarán finalmente. As canalizacións xa están feitas. Os espazos que ocuparán as 15 prazas de aparcamento de vehículos están definidos. Entre cada 4 farase unha pequena zona xardinada, onde se poñerán árboles e mobiliario urbano. Parte das beiras rúas xa teñen o recubrimento de adecuín cerámico. En canto ao vial circulatorio, recubrirase de aglomerado en quente. As obras deron comezo hai pouco máis dun mes. Teñen un prazo de execución de 3, pero segundo avanzan os traballos, parece que estarán listas en menos tempo. A empresa Obras e Viales de Galicia S.L. é a encargada de levar a cabo os traballos de humanización e mellora deste entorno. Conta cun presuposto base de licitación que ascende a 73.587 euros. Investimento do Concello a través do POS 2011.